Son Greliño e son alumno do Centro Público Integrado Plurilingüe Virxe da Cela. Pero como é un nome tan longo, todos lle chamamos o Colexio do Xestal. Ali é onde imos estudar as nenas e nenos de Visoa e Moncero, pero tamén van algúns de Pilar Maior, de Paderne, de Aranga e de moitos sitios. Greliño, déxate de laricar que vas a chegar tarde. Xa vou, mamá. Hola, eu son a Biza, a mamá de Greliño. Cando era nena, eu tamén fui ao colexio do Xestal. Nunca esquecerei esa época. Pasámolo moi ben e aprendemos moito. Lembro que daquela éramos moitas nenas e nenos, pero había un que me gustaba máis ca os outros. Xa estás contando outra vez a mesma historia. Pero era tan bonita. Papá, non te importa levar o neno á parada do bus? Claro que non, filla. Vente, Greliño, hoxe ves comigo. Ben, pero prométeme que me contarás unha das túas historias polo camiño. Claro que sí, meu rei.